Un home morreu nun accidente de tráfico nas Neves. As imaxes estámolas recibindo en directo desde o lugar do sinistro. O vehículo en que viaxaba chocou de fronte cun camión na estrada que vai das Neves a Salvaterra. O home quedou atrapado no interior e acabou falecendo na ambulancia. Ola, que tal? Moi boas tardes. Setembro chega cun golpe directo ao peto. A semana que ven sobe e de golpe o prezo da gasolina, da luz e máis do gas. Custarános máis encher a cesta da compra e tamén pagar a hipoteca. O Euribor volve medrar e encarece as cotas dos préstamos que se revisan con este índice. Acaba agosto, sí, pero comeza unha costa de setembro especialmente dura. Atención ao dato, 8 trasplantes en pouco máis de 24 horas. Conseguírono no Hospital da Coruña cun dispositivo sen precedentes para un mes de agosto. Máis de 100 profesionais da sanidade pública mobilizáronse nunha carreira contra o reloxo para que todo fose un éxito. Xuntáronse en moi pouco tempo moitos trasplantes e claro, iso exixe un esforzo organizativo importante e ademais coa dificultade engadida de que estamos en período estival e iso, claro, complica un poquinho as cousas. Os máis de 5.000 usuarios do Centro de Saúde de Conxo en Santiago contan dende hoxe cunhas novas instalacións e cun servizo ampliado. Tras as obras de reforma, o centro conta con varias unidades novas, como a de psicoxeriatría. O laboratorio de referencia de toda a Unión Europea para estudar as biotoxinas mariñas está aquí en Galicia, concretamente en Vigo. O seu traballo é fundamental para detectar calquera ameaza ao marisqueo. Hoxe entramos nel para ver como traballan. Ata 800 euros máis ao mes teñen que pagar os usuarios das residencias que dependen da Deputación de Lugo. O Goberno provincial actualizou as tarifas con subas de ata o 60%. Hai familias que non poden afrontar este aumento e xa pensan en cambiar os seus familiares de centro. Que lle cobren todo o que percibe de renta, pois non me parece mal. O que tiña que aportar eu, algunha cantidad, un pouquiño, pero un pouquiño moderada, non unha cantidad tan brutal, unha animalada de subida, de así de golpe. Os concellos danlles un ultimato aos propietarios que non limparon aínda as leiras que rodean os núcleos de poboación. En Carral, por exemplo, o alcalde dalles 15 días aos donos. Ou limpan ou haberá sancións. O Deportivo visita hoxe a Rosaleda, o feudo do Málaga. Toca sair fora despois de empatar ante o Eix en Riazor. Jeremai entrou na convocatoria. O canario podería ter en Málaga os seus primeiros minutos en Primeira División. As chuvias volven esta tarde, sobre todo o sur do país, con aviso por ballóns que poden vir con pedrazo. As temperaturas baixan e as máximas serán semellantes en toda Galicia. Hai que prepararse porque o outono arrancará con curvas para as economías domésticas. Debemos preparar os petos. Subirá a luz, o gas, os combustibles, pero tamén a cesta da compra. Na rúa son moitos os que se están facendo esta pregunta. Pois que buena noticia me das. Subirán os sueldos tamén, pregunto yo. A resposta á pregunta é de momento unha ilusión. Se os cartos voaban e as contas dificilmente cadraban, setembro non traerá boas noticias. Os petos volverán porse a proba coa volta de vacacións. Suben os prezos, pero o salario sigue manténdose igual. O gran medo de cara aos meses de frío está nos recibos de enerxía. Subirá a gasolina, o gas e a luz. Coa electricidade subindo xa, milleiros de galegos estanse movendo rápido para cambiar os seus contratos. Que nesos cambios aforrades algo ou non? Sí, algo sí. Pero tampouco é moito. No gas sí que o notei máis. E esa é unha boa estrategia, din os expertos da OCU. Non debemos agardar a que chegue o frío. La primera cuestión es revisar la tarifa que tenemos. Hay que comparar con las que hay en el mercado. Pero o golpe non queda aí, porque comer hai que comer. Ir ao supermercado está a ser un pouco máis difícil cada día. Unha barbaridade, cada vez que vais ao super é imposible recordar os prezos. En la leche, en el arroz, en la fruta, en los frutos frescos, en el pollo, en el pescado. Na rúa, as receitas teóricas de aforro chocan coa realidade. Entre sumas e restas non queda colchón. Pois, amejiño. No, nada. Nada. Se non podemos aforrar nin na compra nin na enerxía, toda apunta que o faremos noutros sectores. Vas recortando de lo que es realmente ocio.
Cocino más en casa, por ejemplo, y me alimento un poquito peor. Na casa, ir andando a traballar, pouco máis. Vivenda e hipoteca completarán este cóctel explosivo que fará de setembro outro mes en pendente. Tras ano e medio de obras, abriu xa reformado o Centro de Saúde de Conxo, en Santiago. A fin de semana completouse o traslado dos equipos para poder atender xa desde hoxe os primeiros pacientes. Patricia Barreiro. Si, de feito, ese era o obxectivo, non interromper a actividade asistencial dos pacientes deste centro de saúde que coas obras vai duplicar o seu espazo. Tamén se van incorporar novos servizos e consultas, como, por exemplo, unha nova unidade de saúde bucodental ou a modernización das dúas unidades de saúde mental que están no terceiro andar deste edificio. Hoxe puidemos ver por aquí os primeiros pacientes, pero tamén moito movemento con persoal de mantemento e tamén de informática para lograr neste primeiro día certa normalidade. Tras ano e medio de obras e sen parar a actividade asistencial dos pacientes, retomabas este luns a atención sanitaria neste reformado e histórico Centro de Saúde de Conxo. Eu penso que non teñen ninguna sensación de interrupción da continuidade asistencial máis alá de acomodarse a un espacio novo, saber onde tes que ir, que é un sitio moi o doble de grande. Durante a fin de semana levouse a cabo o traslado da tecnoloxía e do equipamento necesario para pôr en marcha as novas consultas e atender os primeiros doentes. Un novo espazo que incorpora un novo servizo de médico e enfermeira, o que permitirá baixar as cotas por sanitario e dar a benvida a novos pacientes. Unha persoa que quera ter o médico aquí ahora mismo, salvo que se xa desplazado, que aí non hai o concepto de cupo pechado, pois non pode, ten que esperar. Pero cando haya un carto equipo médico, pois seguramente se podería ver. Só o servizo de enfermaría, salvo as urxencias, estivo a medio gas durante a xornada. As vacinas ainda se acaban de meter na neveira, entón, pois hoxe non podemos atender a xente. Pero, bueno, mañán sí. Mañán a primeira hora xa estamos disponibles. No primeiro e segundo andar deste centro sitúanse a nova unidade de saúde bucodental e as remodeladas unidades de psicoxeriatría e saúde mental para poder atender os pacientes de Santiago e da súa área. Hai 8 en total, 2 están aquí. As consultas son máis grandes, se pode facer chamadas xa por pantallas. Este centro de saúde atende a máis de 5.000 persoas e na unidade de saúde mental levanse a cabo unhas 150.000 consultas ao ano. As obras de mellora eran unha reivindicación conxunta. Desde tempo levábamos pedindo esta reforma, o que pasa que, foi unha reforma total. De momento, a entrada provisional é polo lateral deste edificio histórico á espera de rematar as obras exteriores e completar o seu acondicionamento definitivo. O complexo hospitalario da Coruña apunta unha nova marca de trasplantes. En pouco máis de 24 horas, en pleno mes de agosto, o CHOAC foi quen de trasplantar un total de 8 órganos a 7 pacientes, 7 persoas que agardaban unha oportunidade para seguir vivindo. Encabeza ano tras ano a lista de hospitais con máis actividade de transplantes en toda España. A aparición de 3 doadores de órganos desencadeou no CHOAC un operativo sen precedentes nun mes de agosto. Houbo 3 doantes multiorgánicos, entón xuntáronse en moi pouco tempo moitos trasplantes e claro, eso exixe un esforzo organizativo importante e ademais coa dificultade engadida de que estamos en período estival e eso, claro, complica un poquinho as cousas. Foi necesario mobilizar un cento de profesionais para dar resposta a este reto, entre eles un equipo que viaxou a Navarra de onde procedía un dos doadores. Finalmente, as intervencións puidéronse desenvolver con éxito para os 7 pacientes, todos eles homes de entre 54 e 73 anos de idade, que recibiron 2 pulmóns, 4 riñóns e 2 fígados. Puidémolo facer e ademais unha cousa importante intentando minimizar que eso impacte logo na actividade ordinaria que ten o hospital a diario. Vemos moi pouquinha incidencia, houve que suspender 2 quirófanos e o que facemos é esos pacientes que suspéndese a súa intervención, pois reprogramámolos para que se poidan operar nos próximos días e xa estamos nese proceso. Un sistema público que responde grazas á solidariedade de doadores e familias que regalan vida
axuda nos momentos máis complicados. Hai varias patas nesta silla para que isto funcione. Unha parte importante é o compromiso dos profesionais, pero, sen duda, o principal de onde xurde todo é dos doantes, das familias dos doantes, que a xente se faga doante, é algo fundamental para que realmente todo isto poida ser posible. A Coruña sitúase por riba da media nacional en doazón de órganos. 9 de cada 10 familias en disposición de doar responden á chamada da solidariedade. Familiares e usuarios das residencias da Deputación de Lugo denuncian unha suba dos prezos. O incremento da cota mensual chega ata o 60% en algúns casos. A Deputación defende que a medida é progresiva. Usuarios e familiares das residencias de maiores que dependen da Deputación de Lugo atopáronse cunha desagradable sorpresa na mensualidade do mes de xullo. Unha subida nas tarifas dos usuarios, pois unha subida bastante brutal. Un incremento da cota mensual que en algúns casos chega ao 60%. O prezo de referencia antes de que se apliquen as reducións segundo o nivel de renda pasou de 1.080 euros a 1.750 ao mes. No caso das persoas dependentes, a suba é 2.390 euros mensuais aos 2.200. Houve un señor que é maiorín, moito, e cando lle dixeron o das uvas, que tamén eu non sei ben o que lle suben, pero moito tamén sei que, pois se estuvo enfermo na habitación 2 ou 3 días que tuveron que valle ali a comida, do disgusto que levou. Os afectados pola suba das tarifas queixanse ademais de como os avisaron dos cambios nos prezos que o goberno provincial formado polo PSOE e o BNG sacou adiante no pleno do pasado mes de marzo. Veo aí unha paisana que dixo que era da Diputación, que me dixo outras palabras que non me souparon nada ben, que me dixo que se tiña unha casa que a vendese. Que xa nos comentaron que se non chegan os aforros que van a ir ao patrimonio. Pero cuidado despois con sacar máis cartos que non sean normales de sacar, como prohibíndonos. O encarecemento da cota mensual supón un duro golpe para as súas economías. Estou planteándome buscar unha residencia máis económica e en última instancia terei que leválo para a casa. Que vai ser imposible que siga aquí, porque non lle chega a pensión. O deputado provincial de Promoción Económica e Social, o socialista Pablo Rivera, defende a progresividade da medida. Esta ordenanza realmente o que fai é que aquel que menos ten, menos paga, e aqueles que máis capacidade económica teñen, máis aportan ao noso sistema público. Pero o PP lugués critica a decisión. O que fixo a Diputación non ten nome. Unha subida dun 60% dun mes para o seguinte non ten explicación nin xustificación posible. Fronte á suba dos prezos que enfrontan estes usuarios das residencias da Deputación de Lugo, as cotas que pagan os residentes dos centros da Xunta de Galicia levan anos conxeladas. O BNG pide que o conselleiro de Sanidade compareza no primeiro pleno do Parlamento para explicar como vai afrontar o que cualifica de colapso do sistema sanitario. Os nacionalistas tamén reclaman partidas específicas nos orzamentos de 2027 para adoptar medidas estruturais. A primeira medida é presentar un novo modelo de atención primaria real que levamos 6 anos acardando por el, que no sistema hospitalario se teñan todos os cursos operativos, as quendas que faga falta, mañán, tarde ou noite, para rebaixar as listas de espera, e que presenten de inmediato un plan de recursos humanos. O plan de recursos humanos que permita saber cal é a situación real do cadro de persoal do Sergas. E a Xunta solicita unha reunión co Goberno Central para abordar a transferencia da AP9. O Partido Popular ten dúbidas sobre a constitucionalidade da lei que aprobou o Congreso. Queremos que a transferencia avance, por suposto queremos a transferencia, e queremos que se materialice canto antes, pero non a costa de vulnerar a vontade unánime do Parlamento galego. Non queremos unha transferencia trampa, agochando unha posible factura retardada que pode alcanzar os 4.000 millóns de euros e que en ningún caso corresponde pagar aos galegos. E moita atención se teñen que circular pola autovía A6. Agora mesmo hai retencións kilométricas á altura de Becerrea. Estamos vendo imaxes da cámara da DXT na zona do túnel do Cereixal, onde por momentos está o tráfico completamente detido. O motivo destes atascos son as obras de mellora do firme que se están levando a cabo nesa zona. Non son as únicas retencións que houbo esta mañá nas principais vías de comunicación de Galicia ca Meseta. Na A52 en Ourense as obras tamén provocaron atrasos. Alberto Rivero.
Retencións ao longo da mañá que vieron provocadas ao estar só un carril habilitado en dirección Madrid desta autovía da Rías Baixas. Obras de conservación, mantenimento e limpeza que se están levando a cabo dende o quilómetro 234 túnel de Alongos ata o enlace ca autoestrada a Santiago de Compostela. Debido a esas obras hai tan só un carril habilitado. Por eso ao longo da mañá houbo bastantes retencións que tamén viñeron influenciadas por alta densidade de tráfico que dende o día de onte hai en dirección Madrid, posiblemente por o regreso de moitos madrileños que viñeron pasar as vacacións aquí a Galicia. Xa houbo retencións por estas mismas obras o xoves e venres da semana pasada. Non son as únicas retencións importantes que houbo ao longo da mañá na cidade de Ourense, tamén na saída da Nacional 120 cara a Vigo por mor de estar pechado o túnel do barrio do Pino. E volvemos en directo ás Neves porque un home faleceu nun accidente de tráfico ao colidir o coche que conducía e un camión na estrada que conecta Salvaterra co Concello das Neves. E ten todos os detalles Alejandro Álvarez. Sí, Carlos, efectivamente, información que coñecíamos hai uns minutos. O home que viaxaba no turismo que chocou frontalmente contra este camión que poden ver tras de min resultou falecido. Un accidente que acontecía esta mesma mañá aquí nesta estrada PO 400, cando, como ben decimos, ese camión que poden ver agora mesmo en directo bateu frontalmente co turismo onde viaxaba o falecido. Ata aquí desplazouse un amplo operativo conformado por as emerxencias sanitarias, tamén a Garda Civil, os bombeiros do Valmiñor e tamén o GES de Ponteareas. Mesmo eses bombeiros desplazados ata aquí tiveron que escarcerar a persoa falecida. Tamén incluso mobilizouse un helicóptero medicalizado. Un tráxico accidente que deixa, como ben decimos, ese fatal desenlace. Unha persoa falecida, a persoa que ia no turismo implicado neste accidente. É obrigatorio ter limpas as parcelas próximas a vivendas e estradas para reducir o risco de incendios, pero moitos propietarios seguen sen rozar e todo iso a pesar dos avisos. Estes días, varios concellos aumentaron a presión para que cumpran. Manuel Cruz. Sí, é o caso de concellos como de Cambados, en Pontevedra, onde o SEAGA remitiu xa máis de 800 advertencias de sanción por non desbrozar as fincas. Ou aquí onde nos atopamos, en Carral, na Coruña, onde o Concello xa remitiu máis dun millar de advertencias de limpeza a distintos propietarios e decidiu lanzar un ultimátum de 15 días os casos máis graves para que limpen as súas fincas ante o risco de incendios. Esta leira, en pleno centro do casco urbán de Carral, é un bo exemplo, con silvas, fieitos e xestas mestas e máis altas ca unha persona, lindantes con varias vivendas. E a deixadez por parte das GUS veciños que non teñen ansia de cuidar os seus predios, pois atopámonos con que corremos o risco de que haxa incendios e despois lamentámonos si faltan seres humanos e incluso medios tamén, non? Que atopamos, porque que arda unha vivenda, pois tampouco non fai gracia ninguna. Desde que o ano pasado o Concello de Carral asinou un convenio coa Consellería de Medio Rural e a empresa pública SEAGA para a xestión da biomasa nestas faixas secundarias, notificáronse avisos por limpeza a 1.164 veciños. A maioría responderon, pero agora decidiron dar un ultimato a aqueles que seguen sen limpar. Estes últimos días estuvemos enviando casi 100 moi contundentes, non? Nas cales si en 10 días que se lle dá para que o poidan ver, si en 10 días non comunican que o ven que no solar non é del ou que teñen dificultades para limpialo, vamos a toparnos que nos 15 días seguintes, se non o limpian, despois si vamos a proceder a limpieza xa subsidiaria e incluso pois con multas, non? Multas que irán de 300 a 600 euros, ademais dos gastos que ocasione a limpeza do predio. Nós temos 48 km cuadrados, e si temos vilas, e temos núcleos de población, temos moita masa forestal, e, bueno, pode prender o fogo en calquer sitio e despois pois xa non hai moita forma de apagalo, non? A limpeza das faixas secundarias, todos os terreos nos 50 metros que rodeen núcleos de poboación ou vivendas é unha obriga da actual lei de incendios e o seu incumprimento pode conlevar sancións dende os 300 ata 1 millón de euros nos casos máis graves.
Precisamente en relación cos incendios forestais, nas últimas horas quedaba extinguido un conato que afectou unha pequena superficie de Monte Raso dentro do Parque Natural da Baixa Limia Serra do Xurés. Foi no concello ourensán de Lobios, na parroquia de Manín. Estas son imaxes do incendio de Padrenda, que Medio Rural deu por extinguido tamén esta mañá. Resultaron afectadas 27 hectáreas de Monte Raso. Igual que acontece cos incendios, o cambio climático está tendo efectos tamén no mar. Os científicos detectaron que están aparecendo novas biotoxinas que poden ameazar o marisqueo. Un laboratorio de Vigo coordina os controis de toda Europa e hoxe fomos visitalo. Carlos Alonso. Sí, Carlos, dende este laboratorio en Vigo coordinan o control das biotoxinas mariñas de toda a Unión Europea e agora o seu reto, como para toda Europa, en realidade como para toda a humanidade, son o cambio climático e o quentamento global, en concreto como o cambio das condicións dos mares afectan os seres mariños, algo tan evidente xa para a cidadanía como o aumento da temperatura da auga, porque a ciencia detectou que están aparecendo novas biotoxinas mariñas, sustancias que ata agora non se coñecían, non se detectaron dende logo en niveis significativos aquí en Galicia, pero si xa no Mediterráneo e máis recentemente nas Illas Canarias e no futuro poderían chegar tamén aquí. Por iso o obxectivo deste laboratorio europeo é deseñar métodos que permitan analizar esas biotoxinas e, sobre todo, determinar se poden chegar a ser un risco para a industria da pesca e da acuicultura, para a industria do marisqueo tamén e, por suposto, para a saúde alimentaria humana. Xa están aí, pero hai que coñecelas. O Laboratorio de Biotoxinas Mariñas de Vigo dirixe os controis en toda Europa na busca de sustancias perigosas. A calor trae novas ameazas. Ahora estamos vendo que toxinas mariñas que non están legisladas, que non eran aquí tradicionales, que non se detectaban, ahora estánse movendo, encontrando aquí novos retos, porque hai toxinas que son as toxinas emerxentes. A misión é garantir que os alimentos cheguen do mar ao prato con total seguridade e novas toxinas exixen novos métodos e a última tecnoloxía. Nesta etapa que se consigue separar a toxina das impurezas da matriz, que mejillón, almeja. Porque nós temos que ser os millores, es decir, temos que ter equipos que marquen as pautas. E logo aquí ya pues para agitar, para medir el pH, pero tamén para agitar. Os laboratorios tamén traballan con toxinas que xa se coñecen, claro, no caso de Galicia, agora para saber como poden evolucionar os peches de zonas de marisqueo que xa duraron máis este ano. Non sabemos se isto é cíclico e ocurre cada X tempo ou se é xa unha mostra de que isto vai a ser periódico. O Laboratorio de Vigo depende do Ministerio de Consumo e coordina 23 centros europeos. O Códice Calixtino xa recomendaba onde comer no Camiño Francés. Pois ben, recuperando esa tradición, nace Peregrinos do Mar, unha iniciativa para dar a coñecer o peixe espada e a quenlla. O obxectivo é saborear cada etapa e facendo o Camiño Francés do revés, esta ruta comezou polo final, presentándose en Santiago de Compostela. Dende as 8 da mañá, Lucía Freitas estivo a preparar os petiscos que ofreceu na terraza do Hotel Costa Bella. Estamos facendo a brasa, mira como cae a gotiña, é unha ventresca de peixe espada rosa, vale? Simplemente volta a volta, imos acompañala cun pouco de sema de ovo e logo imos a rematala cun verde de allo porro, finiño. Escabeche, tepedo con quenlla, ensaladilla con lombo de peixe espada curado, diversas opcións de sushi. Lucía Freitas fai propostas vanguardistas e algunhas lembran a carne, como o embutido de peixe espada rosa. Din que é a carne do mar porque é volta a volta, ten moitísimas maneiras de traballalo, especialmente con esas receitas típicas da carne. Representamos prácticamente o 90% da flota europea que se dedica ao peixe espada, a quenlla e a outras especies acompañantes, pero como non é un produto que se comercialice aquí nas pescaderías nin na hostelería a un nivel importante, pois é un gran desconocido. Durante 2 meses de Estella a Compostela, diversos restaurantes ofrecerán pratos que teñen en común estas especies.
Este ano, pois non sei se sabedes que aumentamos pois o consumo per cápita de peixes aquí en Galicia, aumentouse hasta os 23 pois kilos pois por persona. Algo pois moi importante, sobre todo tamén consecuencia do gran traballo que se está facendo tanto por parte do sector como da Administración galega. Hai máis de 800 anos o Códice Calixtino guiaba os peregrinos e tamén informaba das posibilidades gastronómicas da ruta. Peregrinos do Mar recolle ese legado dándolle outra volta. Volveron as treboadas a Galicia. Nas últimas horas detectáronse máis de 2000 raios. As treboadas provocaron apagamentos en varias cidades como Lugo ou Vigo e en Ourense caeu unha gran tromba de auga. Temos por diante unha semana pasada por auga, xa ven na imaxe do radar como foron entrando as precipitacións ao longo desta mañá en Galicia. Aínda que nos pese, esta semana haberá que cambiar as chanquetas polos paraugas. E, ademais, a partir do mércores, quizáis tamén teñamos que sacar algún xersei, porque van baixar bastante as temperaturas. Sobre todo en zonas do interior. Lugo, Ourense, mesmo interior de Pontevedra, a zona do Miño Pontevedra, serán bastante baixas. Poden ser mesmo entre 4 ou 6 graus por baixo da media habitual para estar no mes de agosto, aínda. Despois dun verán caloroso e seco, para moitos este cambio pode ser algo brusco, outros encantados de poñer a manta pola noite na cama, e a maioría conscientes de que a xoiva é necesaria para reverter a seca. Eu estou encantada, así porque se está moito mellor. Si estás mellor na casa, paseando, é máis agradable. Bueno, mejor porque refrescou un pouco, ¿no? Sí. Lo que pasa es que los cambios son bastante bruscos. Facíanos moita falta. Sí, ¿por qué? Sí, porque había moita seca e o consumo de auga aumentou, polo que é necesario que chova para conseguir auga para o inverno. En calquera caso, todos confían en que o verán non remate en agosto, algo que os meteorólogos tamén nos lembran. Espero que en setembro, a principios de setembro, veña bo tempo. O verán non rematou, isto non quere dicir que, porque teñamos esta semana con tempo máis cambiante, con temperaturas baixas e con precipitacións, de que estemos así durante todo o mes de setembro. Non o sabemos, pero aínda teremos oportunidades ou teremos ocasións para ver sol e calor nalgúns momentos da primeira quincena do mes de setembro. Así que parece claro, aínda non é o momento de cambiar a roupa do armario. Son os máis de 1.400 kilos de cocaína intervidos pola policía na Pobra do Caramiñal. Estaban ocultos nunha vivenda e nun alpendre a pé da praia do Conchido. Os axentes tamén detiveron 3 persoas. Un dos detidos é o líder histórico do clan dos Fanchos. El e máis outro dos detidos pasan a disposición xudicial hoxe mesmo en Ribeira, non, María Calvo? Sí, así é, pero finalmente confírmase que son 3 os detidos tras esta operación contra o narcotráfico, 3 homes acusados de pertenza a organización criminal e tráfico de drogas. E os 3 permanecen dende as 10 da mañá aínda a arestora aquí no interior destes xulgados de Ribeira para pasar a disposición xudicial agardando a decisión que tome a xuíza sobre eles. A policía atribúyelle ao líder do clan dos Fanchos a coordinación do alixo e o clan a descarga e a custodia da droga. A investigación comezou o 20 de agosto coa colaboración da Axencia DEA estadounidense tras detectar unha descarga de droga desde 2 embarcacións nunha praia da Pobra. Os axentes interviñeron cando trasladaban o alixo dende un alpendre a unha vivenda situada, como dicías, na praia do Conchido, na Pobra do Caramiñal. Aí foi onde localizaron a maior parte da cantidade de droga. En total, incautaron 1.410 kilos de cocaína. Imos agora ata Ceuta. O Goberno admite que polas rúas da cidade autónoma deambulan aínda moitos máis inmigrantes dos acollidos nos centros de atención habilitados estes días. O PP di que son preto de 10.000, denuncia o risco sanitario e asegura que o Goberno non está tomando a crise en serio. A ministra de Emigracións negou hoxe que os 2 centros de atención humanitaria abertos en Ceuta nos últimos días se demorasen máis de 3 semanas de xeito intencionado por parte do Goberno á espera de que os migrantes volvesen a Marrocos pola súa conta. Bajo ningún concepto. Con todo, el Masaiz admite que a día doxe seguen polas rúas de Ceuta máis migrantes dos que acollen eses 2 centros de acollida temporal.
en torno a 4.000 personas reciben asistencia alimentaria desde el principio. Vemos que hemos activado 1.800 plazas. O Partido Popular, pola súa banda, acusa ao Executivo de non tomar en serio o que define como unha emerxencia nacional e pide axilizar a repatriación dos migrantes. Proponemos que se trasladen a Ceuta todas las unidades de extranjería necesarias para que en 3 turnos, mañana, tarde y noche, se hagan los expedientes de repatriación con urgencia. Os populares aseguran que a cantidade de migrantes en teito e en condicións insalubres multiplica por 5 a dos centros habilitados polo goberno. Hay cerca de 10.000 personas en la calle. Hay un problema de orden público y sanitario. Sen corroborar nin desmentir esa cifra, o goberno asegura que o risco sanitario está controlado, polo menos dentro dos centros de migrantes. No son almacenes de personas. Estamos hablando de dispositivos gestionados por entidades con una experiencia enorme. Pero o PP cree que o goberno leva un mes sen informar como debería. ¿Cuántos casos se han detectado de tuberculosis, sarampión, sarna, hepatitis y otras enfermedades transmisibles? ¿Cuántos casos han requerido aislamiento preventivo o alguna otra medida dirigida a evitar la transmisión? ¿Cuántos casos necesita el Gobierno para tomarse en serio esta crisis? E di que non haberá normalidade en Ceuta ata que se complete a repatriación de todos os migrantes que entraron na cidade autónoma, tal e como prometeran os ministros de Interior e Exteriores. Os servizos de extinción continúan traballando para sofocar o incendio forestal declarado en Castelló o xoves pasado. O lume queimou máis de 600 hectáreas dentro do Parque Natural de Serra Calderona. Medio cento de bombeiros forestais continúan traballando na extinción do incendio que afecta aos concellos de Segorbe e Gátova, na Comunidade Valenciana. O incendio deuse onte por estabilizado despois de queimar 630 hectáreas, todas elas dentro do Parque Natural da Serra Calderona. Os veciños desaloxados de Gátova puideron regresar este domingo aos seus fogares, pero deberán permanecer confinados para facilitar o traslado dos equipos de extinción. Si todo sigue así, a mediodía tendremos una reunión y procederemos al desconfinamiento de la población y a la apertura de las vías, que creo que es una magnífica noticia después de estos días que estamos pasando. Y por la tarde-noche, si continúan estas previsiones, podríamos dar el incendio por controlado. O nivel de alerta do Plan Autonómico contra os incendios forestais rebaixouse a situación 1, o que permitiu desmobilizar a Unidade Militar de Emerxencias. A maior parte do terreo queimado, que se estende ao longo dun perímetro de 18 km, pertence ao concello castellonenco de Segorbe e o resto o de Gátova, xa na provincia de Valencia. O incendio prendeu o xoves despois da caída dun raio nunha zona forestal de matogueiras e piñeiros. O gromo de ébola declarado na República Democrática do Congo xa é o segundo máis letal da historia e o que se propaga con maior rapidez. Contaxiáronse máis de 5.500 persoas e morreron máis de 2.600. Durante a última semana registrouse de media un morto cada media hora a causa do virus. Tamén en África, polo menos 30 persoas morreron e 22 quedaron feridas por un corremento de lixo nun vertedoiro de Guinea-Conakry. As fortes chuvias provocaron o desprazamento dos residuos que sepultaron varias vivendas próximas no maior vertedoiro a ceo aberto da capital guineana. En Portugal pasaron do risco extremo dos incendios a alerta por chuvias e tormentas intensas. Hai 13 distritos que están en alerta amarela no país, incluída toda a zona fronteiriza con Galicia. Brai Suárez. Pois si, cambio radical do tempo aquí en Portugal en moi poucas horas. Aquí no Porto hubo algúns trebóns onte a noite, apenas parou de chover e con moita forza en toda a mañá. Outros 12 distritos na metade norte do país están dende primeira hora de hoxe en alerta amarela por fortes chuvias e ventos de ata 70 km por hora que deben atenuarse xa a partir desta tarde. Isto débese a unha depresión no arquipélago das Azores que é máis propia do outono ca do verán, segundo explican os expertos. Tamén din que esta inestabilidade nos ceos vai manterse polo menos ata o venres con abundantes chuvias no centro e no norte que, por certo, son de grande axuda tras unha semana de moi fortes lumes. E na China, un tifón obrigou a evacuar 29.000 persoas en varias rexións. Estánse registrando crecidas rápidas de ríos, asolagamentos e cortes de luz e comunicacións. Este é o tifón número 17 que sofre a China tras un verán marcado por chuvias torrenciais, riadas e corrementos que deixaron decenas de mortos e evacuacións de centos de miles de persoas.
E tamén na China, máis concretamente en Pequín, celebrase estes días a segunda edición dos Xogos Mundiais de Robots Humanoides. Os participantes na categoría de salto, xo ven, aínda lles falta un pouquiño de pericia, pero na proba de 100 metros lisos o gañador superou o récord mundial de Usain Bolt. Os robots dispoñen ata de servizo médico que os atende cando se lesionan. Ademais de atletismo, hai competicións de fútbol, tenis de mesa ou boxeo. Todas elas xeran moita expectación. Canta a modernidade, pero nos últimos 6 anos duplicouse a venda de carretes e tamén medrou a de cámaras analóxicas. E son sobre todo os menores de 34 anos os que recuperan esta tradición das fotos en papel. A nosa frase é foto revelada, foto salvada. O sea, unha foto que está en papel é moi difícil que se perda. En cambio, unha foto en formato digital, desde o meu punto de vista, ten máis posibilidades de perder ese recordo. Para non perder os recordos a golpe de manivela no laboratorio químico semi-industrial como este de Lugo, aínda hai tendas de fotografía que traballan o papel. Para os nostálxicos do analóxico ou tamén para os nativos digitais que buscan novidades ao tacto. Eso de facer unha foto e non vela, pois como que lle fai gracia. O sea, se están revalorizando ahora, que antes eran baratas, pero dá gusto porque o toque antigo que dá as fotos esas. Nos últimos 6 anos consumíronse máis de 25 millóns de carretes de fotos cada ano en todo o mundo. É un 35% máis se o comparamos con anos anteriores. Y es como una reliquia. No, solo digital. Bueno, a nosotros particularmente nos gusta más usar cámara digital y usar eso en vez de la del móvil. Non ten nada que ver a calidad das que revelas agora con móvil as que tiñas de o día a día de antes. A metade das cámaras analóxicas de carrete mercan as mozos e mozas de entre 18 e 34 anos. As chamadas xeracións Z e Millennials parece que se rebelan contra o efémero do digital no asunto das fotos. O turismo en autocaravana tamén está en auxe e cada vez hai máis espazos preparados para estes vehículos. En Santiago, por exemplo, van construir un aparcadoiro con 40 prazas. Sheila Bermúdez. Sí, Carlos, o campamento de turismo para caravanas e autocaravanas estará situado no polígono do Tambre, en concreto aquí, no lugar de Rebordaos. A zona central contará con 1.600 metros cadrados, nos que haberá 40 prazas para a acampada e tamén unha zona adicada ao estacionamento de vehículos. O proxecto inclúe, ademais, unha piscina, un merendeiro, unha zona de biblioteca-ludoteca e tamén 6 casas prefabricadas de tan só unha planta. Todo isto para mellorar a estadía de todas aquelas persoas que se suman a esa moda de turismo itinerante. Puede ser para que no se resbale la gente cuando hace lluvia, por ejemplo? Pois eu pensaba que era para os cegos, pero non sei. É para os invidentes, para que se ubiquen, vamos, basicamente, cando chega o momento do cruce, ellos marca por onde teñen que ir. Efectivamente, vémolos nas beirarrúas, sobre todo nas paradas de bus e nos pasos de peóns, pero non todos saben para que serven. Son os chamados pavimentos podotáctiles, pavimentos con relevo para facilitar a mobilidade das persoas con discapacidade visual. Non é o mesmo transitar por unha cidade vendo que sen ver. As persoas con discapacidade visual oriéntanse buscando referencias, a parede dun edificio, o bordo da beirarrúa ou tamén os camiños accesibles trazados con pavimento podotáctil. Son baldosas de diferente rugosidad, forma, entramado, que lo que hacen es que las personas con discapacidad visual, y no solo ellas, sino personas mayores, personas que tienen dificultades cognitivas, pues puedan identificar bien dónde están los cruces, las marquesinas, paradas de taxi, zonas relevantes para todos, para poder movernos con normalidad, pero necesitamos pues un poquito de identificarlo de otra manera, ¿no? Existen dende hai moitos anos, pero con deseños diferentes en cada cidade. Agora, búscase un código común seguindo unha normativa internacional. Ahora ya hay unos criterios más estandarizados, de forma que en todas las ciudades se está empezando a implementar de la misma manera, para que una persona pueda viajar, moverse por España, fuera de España en Europa, y que encuentre las mismas señales. Eu o que noto é que teño un camiño e que se quero chegar a algún sitio, podo ir sen perigo de darme contra unha árbore, como se di, terrazas,
non sei, obstáculos que hai no camiño. Entón podo ir máis recto que non hai nada adiante. Existen fundamentalmente dous tipos de pavimento, un direccional con franxas rectas que indican a ruta correcta e outro de alerta, unha especie de botóns en relevo. Las botoneras, estos puntitos que hay, lo que hacen es advertirte tanto de un peligro como de un lugar en el que tú tengas que pararte. Al borde de la calzada, pues la zona de espera en esas marquesinas, cambia el ancho, la longitud, un poco dependiendo de para qué es. No es igual de ancho en un cruce que en una marquesina, pero en esencia es lo mismo. Líneas te dirigen, puntitos te esperas. Despois dunha mañá relativamente tranquila xa volve chover agora na comunidade, faino desta hora na metade sur de Galicia, en concreto en comarcas como a do Deza, no interior de Pontevedra ou na de Sarria, Chantada ou Lemos xa. Na provincia de Lugo desta hora está chovendo un pouquiño máis que noutros puntos, pero en esas zonas sombreadas onde se agardan as precipitacións máis intensas nas próximas horas e ademais que poden vir non só con tormenta, tamén con pedrazo. É certo que as chuvieiras chegarán ao norte de Galicia, pero con menor intensidade, aínda que algún chubasco tamén teremos neses puntos da Coruña e tamén de Lugo. Outra das curiosidades, digámoslo así, deste luns 24 de agosto é que fíxense nas temperaturas máximas previstas para as cidades galegas, totalmente homoxéneas, non hai contrastes entre norte e sur, 23, 24, 25 graus como moito, en xeral o que nos agarda para as próximas horas, e como sempre, despois de carros e información deportiva, contamos como pinta a semana, algo peor que a próxima fin de semana, contámoslo. Veña, imos ir marchando xa, imos marchar casi máis dun espectacular festival de lanternas na China. Colocáronas en campos de flores, en terrazas ou en camiños e recrearon figuras históricas, pero tamén outras máis actuales. Con elas terminamos, que teñan unha moi boa tarde, ata mañá.